Grazas, Joel. Vaya fala tan bonita tiña José, por certo. Seguro que como a fala que ten Lucita Figueiroa, que é unha palilleira de Muxía que leva toda a vida facendo encaixe. Agora, unha publicación nas redes sociais converteuna en famosa en internet. Roza os 4 millóns de visualizacións. Lucita leva toda a vida palillando, aprendeu aos 6 anos na casa co súa nai, e simplemente palillando no parador Costa da Morte ven de saltar á fama na internet cunha publicación que se fixo viral. Para a súa sorpresa, o vídeo ten preto de 4 millóns de visualizacións. A verdade é que moito, porque non esperaba tantos millóns aí mirando o vídeo. Sí, moi contenta porque a min gústame homenaxear a estas mulleres que de onde vimos nós, onde aprendemos, a nosas nais, as aboas, que gracias a elas estamos aquí, porque claro, elas axudábanos a criar con isto, co encaixe. Lucita non perde o fío mentres conversa desde o seu curruncho no parador de Muxía. Tamén é coñecida entre os visitantes da fervenza do Ézaro. Pensan que é magia, sí. Os estranxeiros quedan e din, bueno, como con un pau e fío se fan así estas obras de arte? Pois, claro, non entenden. Pero esta artesanía téxtil require moitas horas de traballo e destreza para palillar con esta celeridade. Isto é como un músico que ten a súa partitura de música. El siga a partitura e saca música, tamén é maravilloso. E tamén os arquitectos teñen o seu plano e sacan casas. Pois nós tamén, con o noso cartón, con o noso plano, sacamos obras de arte. Ela tece seguindo uns debuxos antigos que herdou das mulleres da súa familia. Podo falar? Sí.